Por segunda vez, a Xustiza vén de rexeitar os recursos presentados por varias asociacións mexilloeiras contra o Plan de Explotación de Recursos Marisqueiros aprobado por Mar, no que se delimitan as zonas reservadas para a extracción de mexilla. Para a nosa cofradía, penso para todos os sectores, e sobre todo para, aínda que pensen que non, para o tema tanto da mexilla como do percebe. É algo que estábamos intentando dar de sí, que a xente vira que realmente era un recurso noso que se iba abaixo, porque era un recurso que iba a menos, todo canto podía, e claro, como é un recurso natural, quero dicir de que non podemos, é totalmente natural, non podemos nós nin sementar, nin podemos coidalo de outra maneira, non é así no caso da mesilla, entonces claro, nós estábamos moi apretados, tanto moralmente como estábamos preocupados, e, bueno, gracias hai que decir ante todo, gracias á Consellería do Mar e sobre todo ao desenvolvemento pesqueiro que fixeron un traballo moi bo, alegando o que tiñan que alegar no segundo recurso. Pois a verdade é que darlle as gracias de verdade, porque aí é onde se ve que realmente ás veces a justicia faise justicia. Dende as confrarías entenden que a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia beneficia non só os mariscadores, senón tamén os propios bateiros, posto que senta as bases para un mellor ordenamento dos seus recursos. Nesta liña, a Consellería do Mar traballa xa nun plan de recursos específicos que regule a mexilla como tal, para garantir así unha mellor explotación do recurso. Agora estamos á espera, xa que estamos nesto tamén, que a Consellería tamén, que creemos que está aínda na boa línea, está co traballo para facer de poñernos a mesilla como se fora un traballo específico máis, para que estea regulado como os demais produtos. Volvo a dicir que este é un bo traballo, é un bo facer da Consellería das Federacións, isto vai non agradecer tamén o sector bateeiro, porque eu creo que á larga isto vai a ser, ou non tan larga, vai a ser moi bo, porque é unha maneira de controlar e de regular máis o recurso. Entenden ademais que esta nova resolución contribuirá a restar tensión ao conflito existente entre percebeiros e mexilloeiros, que provocou graves enfrontamentos durante o pasado ano.